Tras meses de intensa actividade, Cambados como Cidade Europea do Viño terá a fin de semana do 14 de outubro outra das súas grandes citas pendentes, o encontro de confrarías enogastronómicas e a Festa da Vendima, eventos que se estrean este ano. E hemos decidido pois agrupar estas dos actividades en un único evento para optimizar recursos e dotar de máis contenido este fin de semana del día 13 e 14 de outubro de 2017. No marco do encontro, a vila agarda recibir a preto de 50 confrarías gastronómicas de diferentes países europeos, unha afluencia de visitantes que vai ter unha importante repercusión na economía local. Pois es moi probable que lleguemos a las 50 cofradías. En estos momentos, pues, la capacidad hotelera de Cambados está al 100%, es decir, hemos tenido que desviar cofrades y visitantes a ayuntamientos limítrofes de Vilanova, Vilagarcía de Arousa y también al parador de turismo de Pontevedra y bueno, va a ser un fin de semana completo y con mucha afluencia de visitantes. Este é un acto de innovación, porque non coñezo en Portugal, nem coñezo en España até hoxe que un ayuntamiento por si só tenha chamado así la responsabilidade de fazer um evento com esta amplitude e com esta profundidade. Moitos dos confrares chegarán á noite do venres 13, pero o groso da programación desenvolverase durante o sábado. Unha visita guiada polo casco histórico, outra en barco pola ría de Arousa e un desfile polas rúas de Cambados celebraranse durante o día. Pola noite todos acoderán á festa da Vendima que acollerá a praza de Fefiñáns. Y entregaremos pues, un premio al mejor, bueno, un reconocimiento a un viticultor y a una viticultora por cada parroquia. Y en esta gala, en esta fiesta de la vendimia, en esta primera fiesta, pues van a actuar grupos de música, vamos a tener música cambadesa. Segundo explican dende o Concello, aínda quedan por diante máis de 20 actividades para executar, das que se recollían no programa da Cidade Europea do Viño.